Revitaliza. Apúntate a Compostaxe. A Compostaxe é a maneira pola que os restos de comida e vexetais do noso lixo se convirten nun fertilizante natural, o compost. Revitaliza e apúntate a Compostaxe. Máis información no teu concello. Deputación de Pontevedra. Levamos varias semanas falando de compostaxe, sabemos xa o doado que facelo en composteiros comunitarios, pero como de doado ou non é facelo na propia casa? Vimos aquí a un fogar onde unha familia leva tempo facendo. Vamos a ver se nos explican como fan. Hola. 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 Hola, Maite. Sí. Boas, que tal? Somos de Localía Televigo e nos dixeron que aquí levades moito tempo facendo compostaxe. Sí. É certo. Sí. Non lo explicades? Sí, pasade. Imos ver. Saben como somos en plató abierto ata a cociña que acabamos de entrar. Maite, contanos, este, bueno, como case todas as casas, un lugar de convivencia, pero tamén un lugar de reciclaxe. Exactamente, nos o que facemos é todo o que utilizamos na cociña de verde, de, bueno, todo que se poida reciclar está aquí. Uh-huh. Aquí está a basura que vai para o basurero, aí están os botes, aquí está o cubiño por reciclaxe, cos restos de... Esto sería o que iría para o composteiro. Sí, esto é o que vai para o composteiro. Reciclase absolutamente todo nesta casa, estou segura que a bolsa do lixo é a que menos ten. No composteiro, que é o que metedes? Xa vimos que plástico, que vidro, vai para outro lado. Sí. Aquí que hai? Aquí hai os restos de horta, restos comestibles, laranxa, bueno, todo que sobra despois da comida, todo que sobra, todas as sobras. Tamén a carne ou pescado? Sí, bueno, a carne normalmente temos dous cantiños non sobra, verdade? O pescado tamén os cans tamén lle dan bastante... Pero o sea, podería ir todo, non? Sí, podería ir todo. Durante canto tempo levades facendo isto? Sobre 2 anos e medio, máis ou menos. Maite, por qué? Pois é unha forma de abonar a horta barata. Estás colaborando co medio ambiente. Unha cousa que non contamos, porque claro, estamos nunha casa que ten de todo, ten esta cociña fermosísima, pero que logo fora tedes esa horta onde utilizades tamén o que sacades da compostaxe, o sí, compost, a sí, terra. Sí. Non sinas? Sí, vamos. Como pues, cantas veces o a semana ou o día tedes que facer este camiño? No, faise sobre 3-4 veces a semana, depende do tamaño do cubo tamén, como uh-huh. ves, eu teño un cubiño pequeno. Hai xente que ten cubos grandes, entonces menos tempo. Espera, non empeces o proceso sen que esteamos atentos, o de levantar a tapa e doado, o de levantar a tapa e doado. Levantar a tapa é máis fácil. Levantamos a tapa, botamos o que teñamos para... Oxe, temos pouco porque realmente xa botamos a mañán. Uh-huh. Botamos así o que teñamos, e agora que o botamos, collemos estruturante, que nos solemos utilizar, temos un triturador e solemos utilizar das vid, desa... Sí. O que queda, os restiños das vides e así, e botamos yo aí. De maneira que imagino que tamén baixa o residuo que ten que ir a queima. Sí. Sí, non o queimades, senón que utilizades como reestructurante. Realmente queimamos moi, moi, moi pouquiño. Uh-huh. Bueno, botamos o estructurante, cerramos e xa está. E unha vez ao mes utilizamos ese cousiño que está aí, ese ferriño, uh-huh. que é para remexer uh-huh. e para airear un pouquiño o compost. Isto é o que, bueno, de remexer o que habitualmente os mestres composteiros fan nos composteiros comunitarios. Vos sí. o facedes sós e o facedes na casa, e aquí quero chegar sí. eu. Non sei se é complicado ou non chegar a facelo ben. Eu penso que non. Nunca tivexedes algún problema de... Porque soe ser os principais medos antes de meter un composteiro na casa. Olores? Non, olores... Home, realmente aquí está un pouquiño alejado da casa. Sí, se houbera cheiro non o notaríades. Sí, pero non hai olores. Bichería, se hai así, por exemplo, se pode coller un pouco de mosquirilla ou así, o que deixo é aberto unha hora, dúas horas,
a tapa e xa desaparece. E desaparece. Sí. A cuestión de facelo ben, imagino, non sei quen vos guiou a vos para poder chegar a facelo ben. Fomos a un par de charlas ao ayuntamiento e, aparte, o sentido común. O sentido común é importante en case todas as facetas da vida. Calculades máis ou menos canto desperdicio está desaforrando, cantas cousas que antes tiraba de so cubo do lixo, de repente agora non é preciso facer ese viaxe fora da casa? Sí, realmente antes máis ou menos tirabas unha bolsa ao día ou cada dous días, agora debes tirar unha bolsa cada 15 días. Supoño que tamén depende das datas, non? De canto se hades a comer, dicía Maite que hoxe hai pouquiño, canto se hades na casa? Somos 4. Non, ainda se hades a comer bastantes. Bueno, realmente somos 2 porque as nenas comen no comedor, pero somos 4. Hai algún veciño pola zona que o millor realice esta labor? Pois non teño ni idea. Pregunto porque as estimacións son que cada tonelada que temos, que tiramos, costa entre 180 e 190 euros. Seguramente, se fóramos todos os que utilizasen os composteiros, o recibo do lixo non sería tan elevado en moitas localidades, non? Me imagino. Maite, dicíasme, dúas nenas. Entendo que elas están pois xa inda criándose nesta casa máis que concienciadas nesta da reciclaxe. Sí. ¿Volvemos a casa? ¿Falamos con elas? ¿Te importa? No. Miña, vamos a ver, que nos instruan os máis pequenos, que son os que saben, e son os que seguramente o farán ben nun futuro. Tomamos a palabra de Maite, entramos de novo na cociña. Marcial, que tal? Boas. Hola, moi boas. Que nos dixo a túa muller que podíamos falar coas nenas. Sin problema. Preséntanoslas. Aquí temos a maior, Claudia, boas. E a máis pequena, Miriam. Boas. Nenas, que estiven falando fai un intre coa vosa nai, nos dicía que isto de reciclar é cousa de todos, eu sei que na casa colaborades todos, e que vos sodes unhas expertas na reciclaxe e na compostaxe. Sí. Contame, como facedes cada vez que utilizades cousas, o que sobra, onde o tirades? No composteiro. Nun cubito que temos aí, e despois o vamos a tirar ao composteiro, cando está xa cheo. E o papel e o cartón? Na basura. Ben, pero tamén para reciclar? Sí. Sabedes por que se fai isto? Que beneficios ten? Para axudar ao medio ambiente. Ben, Claudia, ten claro. Miriam, a ti isto de cambio climático te soa algo? Non, bueno, xa te digo eu que non é normal que non chova habitualmente. É divertido? É unha das tarefas divertidas da casa, o composteiro? Sí. E que me dixeron tamén por aí que vos sodes as encargadas de coller moitas veces o cubo e levarlo para lá, al máis menudo xardín que tedes para disfrutar tamén. Sí, e así podemos tocar os nosos cans. Cando axudamos. Eu sabía que era divertida, que había alguna parte divertida. No cole cantos nenos reciclan e compostan? Non sei porque non me din a mí. Non? Sí. Pero credes que é unha práctica habitual? Creo que sí. Sí? É igual de fácil que tirar o lixo? Sí. Sí. Bueno, se elas, que nunca menten, di que é igual de doado, Marcial, empezo a creelo. É que o do compostaxe é como lavar os dentes. Costa habituarse, pero unha vez que te se acostume, non da choio ningún. Falo sin pensar. Vos tivechedes dificultades a hora de pôr o composteiro. Dixame, Maite, que levades uns 2 anos máis ou menos compostando, que en principio o mecanismo foi doado, que non tedes problemas de olores, que non hai bichería, pero o decidirvos por esa fórmula? Non costou, porque unha vez que deixamos de ter animales, generas un montón de materia orgánica que non sabías que facer con ele. Entonces, tirala é unha pena, e entonces, cando apareceron os composteros, pois a compostar. Moi ben, sin problema ningún. A principal prioridade é o medio ambiente ou a principal prioridade tamén é a propia comodidade? Tres cousas, a comodidade, o medio ambiente e a economía. Porque ao final, se o concello non está facendo unha proposta que pode reducir o coste do tratamento das basuras a través do compostaxe, pois é outra cualidade que temos que ter en conta. Tedes moita finca, ademais cultivades? Si, cultivamos. Entón xa sei onde vai o compost que producides? Si, vai para despois para nos comer.
Otra vez. Ensínanos sí. Esa... Sí, lo que pasa es que ahora estamos en invierno, prácticamente quedan armallas simplemente. Imos allí. Vamos. Finca fora, finca sí. Cuberta, porque aquí sí. O frío arreza ya de vez en cando, e a compost vai para todos lados. O compost vai para facer os semilleros, para despois plantar fora, pero aproveitámolo moito pouco para os semilleros, que dálle moita vida ás plantas. Sodes expertos en compostar, xa logo de 2 anos facendo, entendo que tedes tradición tamén sí. Na finca e na horta. Sí, o de plantar é de fai moitos anos, te digo, antes usábamos, tiñamos algo de animales, e moitos dos restos acababan os animales, pero como me deficien dos animales por tempo, paseime a facer o compost para aproveitar os recursos e sigo tendo o mesmo abono que tiña antes. Eso te quería preguntar, eu. Coas mesmas cualidades, non notei a diferencia do abono orgánico ao compost. Máis ben, é máis fácil gastalo, porque o compost está máis desfeitiño. Marcial, a última, o recomendas? Sí, sin dudalo. Non molesta, non cheira, non dá menos traballo. Se te acostumas a facelo, non cambias. Bueno, pois xa o ven, de momento temos captado moitas voces e, polo momento, todas positivas. Ademais, hoxe temos comprobado que o compost se pode facer tamén no núcleo familiar, tanto grandes como pequenos. Non é complicado. Revitaliza, apúntate a compostaxe. A compostaxe é a maneira pola que os restos de comida e vexetais do noso lixo se convirten nun fertilizante natural, o compost. Revitaliza e apúntate a compostaxe. Máis información no teu concello. Deputación de Pontevedra.